O presidente da Xunta fixo fincapé na profesionalidade e solidariedade do persoal do dispositivo galego contra o lume. Rueda tamén apelou á colaboración cidadá para frear os incendios. Ademais, recibiu unha representación dos efectivos que se mobilizaron para colaborar na extinción dos lumes de León e Ávila. 80 persoas que estiveron nas provincias de Ávila e de León botando unha man. Se nos pediu que botáramos unha man, igual que ás veces tivemos que pedila nós en momentos moi complicados, afortunadamente. Agora non é necesario, temos a capacidade, a parte do bo facer, son magníficos profesionais que estou seguro que, a parte da importancia do contingente, xa digo, alrededor de 80 efectivos coa súa maquinaria, cos seus camións, sobre todo traballa moi ben e estou seguro que a súa presencia ali foi moi importante. O presidente da Xunta afirmou que son un orgullo para a comunidade e, segundo apuntou, Galicia ten un dispositivo preparado para afrontar os lumes que se reforzou en materias como a prevención, a dotación de persoal ou a innovación tecnolóxica. Insisto, se algún día necesitamos nosa axuda, poder tela tamén creo que é fundamental, a parte do que decía o director xeral, de ter a capacidade de probarse, de ter a capacidade de testar as maneiras de traballar, pero sobre todo botar unha man. Por lo tanto, moitísimas gracias, de verdade, xa están todos incorporados. A partir do martes recuperamos todos os nosos efectivos e agora traballarán aquí. En relación coas novidades coas que conta o dispositivo este 2026, nesta campaña incorpóranse de xeito escalonado 4 novos medios aéreos, 2 avións de carga en terra, un helicóptero pesado e un avión de coordinación. Este último é o primeiro deste tipo que contará a comunidade e se suma aos 2 helicópteros de coordinación xa existentes.